Boiro Novo mostrou a súa satisfacción polo paso atrás dado polo equipo de goberno, apostando pola xestión directa da radio municipal e non externalizar este servizo, tal e como se barallou. Segundo os membros desta formación, cúmprese así un dos acordos comprometidos durante as negociacións da investidura que permitiu que os socialistas chegaran á alcaldía. Celebramos positivamente que o Partido Socialista se bote atrás, que volva aos principios e ao que todo o mundo agardaba fai 8 meses, que era aquí neste Concello houbera a aplicación de políticas de esquerdas, de políticas progresistas, e que efectivamente a reapertura da radio municipal, unha radio pública, co contido que sempre tivo esa radio municipal, que temos que recordar que era un contido social, era un contido de promoción do deporte base, que era un contido cultural e que estaba aberto á cidadanía. A radio municipal podería abrir no prazo dun mes aproximadamente, un tempo necesario xa que o Executivo necesita cometer unha reorganización do seu persoal, xa que os traballadores municipais que se encargaban da súa xestión foron reasignados a outros departamentos. Vai haber agora un período previo á apertura no que se trata de facer unha reorganización do personal que vai a formar parte dese equipo de gestión da radio municipal, porque como moitos saben e a maior parte da xente coñece, son traballadores do propio Concello, que neste momento teremos que de algún xeito facer unha nova reorganización nos servicios onde estaban prestando as súas funcións. Segundo explicaron, xa existe unha proposta de programación na liña do traballo realizado antes do peche da emisora.